E que crees que se vive mellor agora que antes? Si vivo mellor? No, a xente xeral. En general. Si, agora vive-se de outra forma que vivimos nós, que nós criámonos. Non pasamos fame, pero non houve fartura como... Tivemos fartura porque traballábamos moito no campo e tiñamos de comer. Agora que non tiñamos dinheiro para comprar as cousas agora. Aparte hai que dicir que solamente a súa familia, na súa casa, eran todo mulleres. É dicir, que non houve unha figura masculina. É dicir, eles vivían con súa nai, esa está. Eran fillos de solteira, esa está de súa nai era que traballaba. E os dous máis vellos tamén. E depois as outras dúas máis novas foron a Madrid a traballar. Así, depois xa foron para outro mundo que non fomos. Eu tamén cheguei para agora que caralho sei. E ti sempre viviche aquí? En Pazos, sí. En Pazos? Eu vivi en Pazos, xa. Non emigrache nunca, non? Eu fui por... Pero nós sempre vivindo en Pazos, sí, ainda que fueras de viaxe ou algo, pero... Nací en Pazos, viví en Pazos, hasta agora que vim para aquí, desde así... Fai un ano e medio. Non, está facendo polas Navidades. Polas Navidades. Vai calhar un ano que estou aquí, pero eu vivi en Pazos, já nasci en Pazos, e tudo isso. É toda a vida, traballando no Fui campo. por aí de vacacións, fui por aí andando, como agora a vez. Pero antes se traballaba moito? Traballase moito, a trabalhar, sim, a trabalhar e fomos os tutores, daqueles tempos fomos os tutores, porque non sabía. E erades vos os tractores? Fomos nós tutores, íbamos cavar ao monte de terrões, depois havia que os queimar, depois botar no trigo, milho a rabiar à mão, rabiar terrenos à mão. Fomos tutores, na minha aldeia mais são muitas. Claro. Por aí vive-se melhor.